A suspensión das festas de Santa Rita non impide que o Concello de Vilagarcía organice diferentes actividades culturais para conmemorar o día propio da festividade. A través desta canle e da páxina de Facebook do Concello retransmitirase a programación completa do venres 22. Tras a misa das 12, as actividades culturais comezarán coa actuación do grupo Nós de Sobradelo e continuará cunha sesión de Dani Barreiro and Kids. A programación seguirá con diferentes vídeos sobre a vila e pecharase a noite coa actuación de 3 grupos musicais: TNT Band, PRF Trío e os Salesianos. Baixo esta denominación de os Salesianos encontramos a Gonzalo Arca, a Nacho Pérez, a Antonio Casado e a Pepe Santamaría Medín, que van a facer unha actuación exprofeso pensada para Santa Rita, porque eles non teñen unha formación estable. Simplemente, falamos con eles e nos podrían facer o gran favor de xuntarse e tocar para nós e así o van a facer. O obxectivo desta programación é permitir que os vilagarciáns gocen das súas festas, apoiar a cultura, especialmente a local, e crear unha comunidade de apoio na que todos os vilagarciáns colaboren uns cos outros. Ao final a idea é unha idea en conxunto de que queremos trasladar de que a cultura segue, que desde o Concello estamos aquí para apoialos. É difícil facer actividades, pero vamos a rompernos a cabeza para poder mantela e poder axudarlle desa forma, que somos unha comunidade e por iso tiramos de talento local e que nestes momentos vai a ser moi importante ese sentimento de comunidade, de unión e de que nos apoiamos uns aos outros. Neste último punto, o Concello prepara a campaña Eu son da casa. E empezaremos a falar do lema Eu son da casa con moitísima asiduidade, porque é un mensaxe que queremos trasladar desde o Concello, que entre todos, e se todos nos esforzamos, poderemos sair adiante antes e mellor. Un exemplo desta colaboración comezará con iTubi. Os hostaleiros de Vilagarcía poñerán nas súas televisións a retransmisión do evento.